Os ánimos seguen caldeados na pobra. As multas que chegaron a varios centos de veciños do municipio levantaron tal polvareda que moitos dos afectados xa se agruparon para recurrir de forma conxunta a un abogado para que defenda a suposta ilegalidade do radar contratado polo Concello. Esta mañá na Casa Consistorial o alcalde Isaac Maceira reiterou que a contratación da empresa e a colocación do radar é totalmente legal. Os frentistas da pobra reiteraron onde que a contratación do radar ten un afán recaudatorio. Ademais, engadiron que para corregir os excesos de velocidade o mellore colocar sinalización e non un radar escondido para cobrar multas. O Bloque comprometeuse a levar a pleno esta polémica para que o equipo de goberno aporte máis luz a un tema que xa revolucionou a vila. Maceiras arremeteu contra este partido da oposición, ademais de explicar que ao tratarse dun radar homologado, o policía tan só se encarga de verificar as capturas. E por isto que o alcalde asegurou que non se van dar nomes.